Este é o derradeiro punto do percorrido. A parte do poboado pola que acaban de pasar é a coñecida como Zona Mergelina e recibe ese nome por ter sido escavada polo arqueólogo gaditano Cayetano de Mergelina Luna entre 1928 e 1933. Neste punto no que están hai dúas cousas salientables. A primeira delas é que por aquí discorre a muralla e enriba, na ladeira, está a porta sur do poboado. A segunda pódese observar no chan, o concheiro, un lugar onde se botaba o lixo e que recibe ese nome pola habitual presenza de cunchas. Tamén apareceron osos, utensilios de bronce e ferro ou cerámica, entre outros. Non é o único do monte, pero sí o máis grande ata agora atopado. Foi descuberto en 1914 polo arqueólogo Ignacio Calvo e ten moita importancia, xa que a cal das cunchas permitía conservar numerosos materiais que nos ofrecen unha gran cantidade de información sobre o tipo de alimentos que se consumían no poboado. Aquí poñemos punto e final o noso percorrido. Por favor, agora continúen recto e tomen o camiño da dereita e suban polo chamado Camiño das 14 Revoltas. Axiña descubrirán o porqué do nome para chegar á ermida. Moitas grazas polo seu interese e agardamos que a visita fose do seu agrado.